Bueno, é como un paréntesis, non? En este mal momento, digamos, de resultados, non? Destes dous últimos resultados de Liga, bueno, que nos estábamos preparados porque podían pasar. Bueno, temos este paréntesis que nos pode vir ben por un lado, non? Probablemente no que é a exigencia física e mental non, pero nos pode vir ben, bueno, un pouco para desconectar, competindo de outra maneira, non? Con un rival de primeirísimo nivel, bueno, unha competición preciosa que pudimos vivir xa aquí un capítulo, bueno, e que vamos a intentar escribir outro o mércores, pois, que sea recordado por moito tempo, non? Estamos vivindo un partido fora do que vivimos normalmente nas previas, non? O que é todo o entorno do clube, o traballo que hai ao redor de un partido destos, pois tamén o estamos vendo desde dentro, non? Todo o que, bueno, que vai a xerar este partido, por aí xa é bastante diferente ao que estamos acostumbrados, e despois, bueno, pois con moita ilusión, non? E creo que é unha experiencia, ou vai ser unha experiencia especial para todos, non tes oportunidades de xogar en partido oficial contra a primeira división na túa casa, pois non pasa moitas veces. Bueno, que creo que todos con ganas de dar un nivel moi alto, de dar unha boa imaxe do equipo e do clube, bueno, e preparados, seguro que moi ilusionados e con ganas de que chegue o día do partido. Creo que aquí nos podemos igualar bastante, non? O que é o partido a un partido en sí, non? Hai que facer moitísimas cousas ben e probablemente dar o noso máximo nivel todos, bueno, é que eles non estén cómodos no partido, cómodos no resultado, bueno, sabendo que non tes moitas posibilidades, pero que as que hai que exprimilas hasta o final, non? Entonces, bueno, nos sabemos que aquí non vai a ser sinxelo para eles, bueno, se trata de estar moi atento a todos os detalles, de estar a un moi alto nivel durante todos os minutos, bueno, esperar si somos capaces de xerar, bueno, situacións de peligro, situacións onde o Raio tamén pense que enfrente hai alguén que lle pode facer algo de dano, non? Eu estou confiado de que sí, non? Sei que hai moitas dificultades ou que as vai a haber, pero teño boa sensación co grupo, boa sensación con este equipo, con un grupo, bueno, que é moi ambicioso, que ten fame e que estou convencido de que se vai a mostrar, bueno, como un gran equipo. Nós intentamos que non varíe moito o que mellor sabemos facer, non? Sabemos que é máis complicado facelo, probablemente que a exigencia para nós vai a ser moito máis alta, que os erros penalizan moito máis, e que probablemente teñas que facer algunhas cousas durante moito tempo nas que non estás acostumbrado, non? Pois o mellor a que te dominen ou a que sean capaces de xerar moitas ocasións en pouco tempo. Bueno, temos que evitar todo eso, non? Pero a priori, un pouco reforzando o que queremos facer nós, porque se eres capaz de facelo contra un primeira división, pois está claro que che sirve ademais de mellora como equipo, como grupo para a túa propia competición. Un adestrador que o seu equipo manexa varios rexistros, non? Que é un equipo que con balón é capaz de dominar, que ten unha transición defensa-ataque boísima, non? De moita velocidade, moito fútbol por fora. Bueno, un clube, un equipo ahora mismo moi identificado co seu adestrador, non? Que o ascendeu e que agora o ten pois nos postos altos da primeira división española, que non é calquer cousa, non? Así que, bueno, como acabo de dicir, para un gran adestrador, un gran club, un gran equipo que está en un bo momento, bueno, aquí non virá ou non xogará de inicio, digamos, un 11 titular tipo de liga como é lógico, habrá minutos para todos, pero ten tamén futbolistas que non participan tanto, digamos, en liga de moi bo nivel. Sí, habrá cambios no 11 en relación co que vimos o sábado, bueno, repartindo eses minutos, buscando ser competitivos tamén porque no apartado físico seguro que nos van a exixir moito, bueno, que todo o mundo se sinta tamén un pouco partícipe, non? Tanto na Liga como ahora da Copa. Aquí, ao final,
o importante é que o equipo non nota os cambios, que todos poden participar, e, bueno, por ese camiño vamos a seguir. Eu creo que en este tipo de situacións, non? De tipo de partidos co que estamos a punto de afrontar, a min o que me gusta é tratalos con moita normalidade, non? Sei que despois no día do partido, en todo o ambiente que pode haber no estadio, contra quen xogas é diferente, non? Pero non cambiar moito do que faz normalmente. Bueno, temos ahora un pouco máis o foco sobre nós, non? Os xogadores tamén con máis medios pendientes e demais, pero creo que ao final o esencial é darlle a máxima normalidade e saber que todo isto que é moi bonito, cando de verdade hai que refrendar é sendo competitivos o miércoles, non? Eso creo que no que nos temos que quedar, non pensar moito máis alá no propio día, bueno, pois agora ese anillo especial e saber que despois hai que dar un nivel moi alto para estar no partido. A nivel motivacional, a nivel mental, co xogador hai pouco que facer, espero que non haxa que frenalos, porque a veces ese ímpetu, esas ganas de querer facer moitas cousas ben contra un rival de moi alto nivel, te pode levar á precipitación, a que te equivoques demasiado, pero creo que hai que manter esa calma. Estamos convencidos de que a nivel mental e de gañas non hai nada que traballar con eles, reforzarlles o que queremos facer, decirlles que disfruten, como dixemos, que isto é algo histórico, que hai que permitirse soñar tamén, e a partir de aí vamos a ver que pasa no partido. Non, vamos a vir todos, en principio estamos os xustos para facer a convocatoria, así que non hai ningún tipo de descarte, pode haber unha última hora. Pois creo que con eso que acabas de comentar ti se di todo, non? É dicir, se tardamos 34 anos outra vez en volver a ver isto, pois a mellor algún xa non o vemos, non? Así que hai que degustalo, disfrutalo, sufrilo, seguro tamén en algún momento, aproveitar este partido que todos calificamos como histórico que vamos a poder vivir aquí, porque non sabemos canto tempo podemos tardar en volver a ver outro, non? Ojalá non sea tanto, sea moitísimos menos, pero o normal é que tardes, non? Así que todos os que teñamos a oportunidade de vivilo, creo que temos que disfrutalo. Sí, eu creo que sí, hai posibilidades. Non sei se moitas ou poucas, pero no mundo do deporte en xeral sempre hai exemplos de, equipos que non son favoritos ou incluso moi inferiores por categoría que dan sustos, non? E na propia Copa do Rei, pois o temos visto outros moitos anos, así que se algunha vez sucedeu, pode volver a suceder. Daba algo? Bueno, se me aseguran a prórroga, quere decir que estamos facendo un gran partido, así que sí, daba algo por chegar á prórroga. Despois que sexa diferente a aquel partido, non? A como acabou aquel partido, pero se chegamos á prórroga quere decir que estamos facendo un gran partido, seguro. Así que firmaría a prórroga, sí. Sí, repito, con moita tranquilidade, con esta sesión de adestramento, previa ao partido, sin volvernos moi tolos tampouco co que ven. Eu creo que, repito, a normalidade é a forma de levar os días previos, despois xa sei que o día non vai a ser normal, pero creo que é bo tomalo así, estar tranquilos, parte de disfrutar é non volverse moi tolos, non agobiarse, non poñerse nerviosos, para disfrutar as cousas é mellor estar tranquilos e despois rendir ben.